Este sábado, 16 de marzo, a partir das 10 da noite, en Tapería Magariños, non te perdas hacia espectáculo máis maravilloso da túa vida, coa actuación de Maruxiña Deluxe, unha simpatiquísima drag queen. Fai xa a túa reserva no 633-40-38-30 ou en Tapería Magariños, nas Galerías Magariños do Carballiño. Entrada libre. Esperámoste.